O 2025 foi un ano agridoce en seguridade viaria nas estradas pontevedresas. Rexistráronse menos accidentes, pero máis graves. Pechou con 20 falecidos, 2 menos que no 2024, pero con máis do dobre de feridos graves. Que tal? Moi boa noite. A Subdelegación do Goberno chama tamén a atención sobre unha repunta nas imprudencias. De seguido ampliamos a información antes titulares. Rómpese a unión sindical na negociación do convenio colectivo do sector da conserva. Comisións Obreiras e UGT paralizan as mobilizacións para estudar a proposta da patronal. A CIGA considera insuficiente e mantén a manifestación do sábado en Vilagarcía. O BNG de Ribeira pide a mediación da Xunta para desatascar o conflito laboral no transporte por estrada na provincia da Coruña. O sector leva en folga dende finais do ano pasado. A Confraría de Aguiño participa nun plan autonómico para a retirada do reloj das súas concesións. A comercialización deste recurso está prohibida pola elevada concentración de metais pesados. A túa meta, o teu destino, lema da campaña turística que a Deputación de Pontevedra levou a Fitur. A Administración Provincial propón dende Madrid descubrir as Rías Baixas a través do deporte. Pontevedra conta as horas para acoller a gala dos Premios Feroz deste ano. Os 4 presentadores que conducirán o evento xa están na cidade. Estamos nas novas do día, comezamos. O temporal de vento e chuvia que ten alertas activas en toda Galicia deixou tamén a súa pegada no Barbanza. No concello de Rianxo, as abundantes precipitacións tiveron como consecuencia un desprendemento no Campelo, na parroquia do Araño, mentres que o desbordamento do río Té obrigou a cortar a vía que conecta as parroquias de Asados e Taragoña na zona da Laxe. Así mesmo, o acceso ao paseo marítimo permanece pechado dende onte ante a alerta laranxa na costa e despregouse un operativo especial formado por Policía Local, Protección Civil e persoal de obras para atender posibles incidencias. A Garda Civil investiga 2 persoas por presuntos delitos de roubo con forza e estafa na comarca da Arousa. As pesquisas comezaron despois dunha denuncia interposta no cuartel de Cambados. Segundo o recollido, autores descoñecidos entraran o pasado 2 de decembro nunha nave localizada en Barrantes, no concello de Ribadumia. Para facelo, forzaran unha ventá. Do interior levaron material e ferramentas como enchufes, unha placa de cociña, 2 quentadores de butano ou 4 lámpadas, entre outros elementos. Tras diversas xestións da Garda Civil, os axentes localizaron parte deste material nunha chatarrería de Vilagarcía. Alí constataron que fora vendido por 2 varóns de 46 e 41 anos con multitude de antecedentes similares e veciños de Vilagarcía e Ribadumia. A Garda Civil recuperou os obxectos que foron devoltos ao seu propietario. O tempo, os 2 presuntos autores foron localizados e actualmente están a ser investigados por presuntos delitos de roubo con forza nas cousas e estafa. As dilixencias xa foron remitidas ao Tribunal de Instancia de Garda de Cambados. Menos accidentes, pero máis graves. É o balance que deixa o 2025 nas estradas interurbanas da provincia de Pontevedra. Segundo os datos presentados hoxe na Subdelegación do Goberno, durante o ano pasado houbo menos falecidos, pero máis feridos graves. Tamén destacan o elevado número de imprudencias detectadas ao volante. 20 persoas perderon a vida nas estradas interurbanas da provincia de Pontevedra no 2025. Son 2 persoas menos que no ano anterior. Así as cousas, houbo 176 feridos graves, case o dobre que no 2024. Los datos de Pontevedra son especialmente buenos, con este matiz del que os hablaba, porque en la comunidad autónoma hubo 6 fallecidos más que en el año anterior, fueron 96, mientras que en esta provincia, como os decía, hubo 2 menos. Orense también tuvo menos fallecidos, Coruña tuvo 1 más y Lugo tuvo una situación peor en términos relativos, ¿no?
Dende a subdelegación do Goberno poñen tamén o foco nas imprudencias ao volante. Rexistrouse unha leve repunta no consumo de alcohol ou drogas. Dos máis de 163.000 controis de alcolemia realizados, un 2,7% deron resultado positivo. No caso dos drogotests, fixéronse algo máis de 4.500 e resultaron positivos case o 52%. Bueno, una cierta relajación en el tema del consumo de alcohol y drogas. Y yo creo que es importante que lo hagamos nosotros y es importante que, en mi opinión, que lo hagáis también desde los medios de comunicación, en que la población tome conciencia de que es un factor de riesgo básico, ¿no? Tamén se deu a voz de alerta polos excesos de velocidade ou persoas que non levaban o cinto abrochado. Y de hecho, lo que no puede haber en ningún caso es autocomplacencia, yo siempre lo digo, ¿no? Y porque detectamos pues ese repunte en el consumo de alcohol, en las drogas, muchos excesos de velocidad, sin ninguna duda. Estos dos fallecidos sin cinturón, personas conduciendo sin carné, sin seguro obligatorio, con el carné retirado, es decir, que todas estas variables que son elementos indudables de riesgo se incrementan. Así, o 50% das persoas falecidas eran usuarios vulnerables. Deles 7 eran motoristas, 2 peóns e un usuario de ciclomotor. O máis preocupante, significou o subdelegado, é a cifra de motoristas falecidos. Tamén cabe destacar que os 2 peóns atropelados mortalmente eran maiores de 65 anos. Dirección General de Tráfico, como desde el subsector de tráfico, es el tema de la mortalidad de los motoristas, porque además, bueno, pues todos somos conscientes de que el propio cambio climático va a favorecer un incremento y está favoreciendo un incremento sistemático del parque de motocicletas, por lo tanto, progresivamente tendremos más y es necesario pues estar atentos a este tipo de usuarios. Insisto que de los 20 fallecidos, 7 eran motoristas y uno un usuario de un ciclomotor. En canto ás multas tramitadas polos axentes da Garda Civil de Tráfico, crecen as infraccións por velocidade excesiva, que subiron ata as 56.000. O máis significativo é o crecemento das dilixencias penais incoadas, pois chegaron a 893. Os motivos, condutores que nunca tiveron carné, conducindo co carné retirado, outros foron sorprendidos conducindo sen puntos e 14 que foron xulgados por delito contra a seguridade viaria a raíz dun exceso de velocidade. Rómpese a Unión Sindical nas negociacións do convenio da conserva. A CIGA mantén a convocatoria de folga no sector e a manifestación prevista para este sábado en Vilagarcía. Non así Comisións Obreiras e UGT. As plataformas decidiron paralizar as movilizacións e consultar cos seus afiliados se aceptan o acordo proposto pola patronal. É un retroceso a proposta que hai en riba da mesa e a nosa sorpresa como CIGA é maiúscula cando UGT Comisións se pechan nos despachos en Madrid de costas ás fábricas, de costas ao sector da conserva, manténdonos con todas as reclamacións que temos en riba da mesa, porque a CIGA quere ser moi clara, non se pode ir a un convenio, xa o dixemos directamente a todas as partes nesas reunións, a 2030, sin incluso tamén ter en consideración unha reducción de xornada, unha mellora de licencias e permisos e despois tamén unha demanda das históricas que é que o tempo do bocadillo sexa tempo efectivo de traballo. Dende o Sindicato Nacionalista insisten en que a proposta trasladada polo mediador non supón ningún avance en dereitos e aseguran que se atopa moi lonxe das reclamacións. Non están a favor de que o convenio teña unha vixencia de 6 anos, dende o 2025 ao 2030, e creen que os incrementos salariais postos sobre a mesa son ridículos, empeorando a opción da patronal na revisión salarial. A proposta prevé incrementos salariais de alo menos o IPC, superando nun 1,5% o acumulado ata o 2030, o deseño dunha carreira profesional pro persoal e unha cláusula de garantía do poder adquisitivo. Dende a CIGA consideran tamén que a clasificación profesional recollida non é xusta nin se adapta ás necesidades ou á realidade do sector. Por iso optan por manter a manifestación convocada para este sábado en Vilagarcía. A marcha será ás 11:30 da mañá dende o Concello Vilagarcián. Nova sentenza favorable para os traballadores de Coimba en Vilaxoán. Desta volta, o xulgado extinguiu os contratos de 6 traballadoras fixas discontinuas que non foran convocadas aos seus postos dende finais de 2024. A CIGA explica que tamén se lle recoñecen as súas indemnizacións por despedimentos improcedentes. Algunhas destas traballadoras levaban vinculadas a Coimba dende o ano 1987.
Os tribunais volven dar a razón ás traballadoras de Coímba en Vilaxoán. Desta volta, o xulgado atendeu a demanda da CIGA de extinguir os contratos de 6 operarias fixas discontinuas. O sindicato alegaba falta de chamamento e de traballo efectivo. Os últimos meses de traballo foron a finais de 2024, dende aquelas foi unha loita burocrática, administrativa e xudicial a hora de facer a reclamación, pois evidentemente que ou houbera carga efectiva de traballo ou romper as relacións laborais destes contratos fixos discontinuos. Estamos agora nesta situación na firmeza, agardando o procedimento que é a firmeza desta sentenza que causará efectos inmediatos no tema do despido destas compañeiras co cal pechan ese capítulo laboral en esta fábrica de Coímba. A sentenza recoñece tamén a estas traballadoras as súas indemnizacións por despedimento improcedente. Así correspóndenlles 45 días por ano traballado no período previo á aprobación da reforma laboral do ano 2021. Despois son 30 días por ano traballado. Algunhas destas mulleres eran traballadoras de Coímba dende o ano 1987. Agora entramos no proceso da reclamación de embargo xudicial se non amparo vía Fogasa e tamén coa reforma laboral temos a que decir que temos unhas sentencias recoñecidas con indemnizacións moi potentes, pero que vía Fogasa e ca reforma as traballadoras e os traballadores van a ver recortadas eses importes. Actualmente só hai 3 traballadores dados de alta en Coímba, pero a CIGA asegura que a factoría non retomou o traballo efectivo. Dende o sindicato destacan outra das cuestións recollidas na sentenza, a neglixencia e fraude de lei na contratación de fixos discontinuos. Vía sentenza nos dan tamén a razón ao que dende a CIGA sempre estamos a dicir que se está desvirtuando e desnaturalizando, utilizan mesmamente esas palabras, esta sentenza, os contratos fixos discontinuos, que deben de ser para contratacións periódicas en función tamén da produto a traballar, sexa neste caso bacalao ou outros como estacionados que son sardiña, etc. etc. Tras esta sentenza favorable, aínda queda camiño xudicial para os traballadores de Coímba. Dende a CIGA explican que terán que recorrer esta vía para reclamar contías salariais e indemnizacións que a empresa aínda debeda. Ademais, teñen outro xuízo pendente dun traballador contratado de xeito indefinido. O BNG de Ribeira pide á Xunta de Galicia maior implicación na negociación do convenio colectivo do transporte de viaxeiros por estrada, un sector que permanece en folga dende finais do pasado ano. Ademais do seu papel como mediador, os nacionalistas lembran ao goberno autonómico a necesidade de exixir á empresa concesionaria o cumprimento das condicións para garantir un servizo eficiente e de calidade. A finais do pasado ano, o transporte público de pasaxeiros por estrada de toda a provincia da Coruña iniciaba unha folga intermitente ante o bloqueo das negociacións do convenio colectivo, caducado hai máis de 4 anos. Os traballadores demandan a súa adaptación á normativa vixente cuestións tan básicas como o control horario, subas salariais e a mellora das condicións laborais dos acompañantes no transporte escolar. O BNG reclama á Xunta que asuma o papel de intermediaria e se implique directamente nas negociacións para desbloquear este conflito laboral que vai camiño de agravarse, posto que a partir do 2 de febreiro a folga converterase nun paro indefinido. Este conflito que xa está chegando aos 2 meses de duración ten visos de poder aínda empeorar se a Xunta non toma medidas. A partir do día 2 de febreiro está convocada unha folga indefinida no sector do transporte público por estrada. E, por tanto, dentro do BNG queremos reclamarlle e exixirlle á Xunta de Galiza que tome medidas reais para deter unhas consecuencias nefastas para o persoal, pero tamén para os usuarios e usuarias. Estamos falando de que no noso concello non só se vean afectados os usuarios que teñen que agardar aquí nesta estación de autobuses, senón tamén os escolares que quedan tirados nos seus centros escolares, tanto nos colexios como nas escolas, para volver ás súas casas. Ademais, a mellora das condicións laborais do persoal e do servizo de transporte que na actualidade rexistra importantes deficiencias por mor dos incumprimentos da empresa concesionaria, dende o BNG lembran a necesidade de acometer intervencións nalgunhas infraestructuras, como a estación de autobuses de Ribeira, pendente dos peches para que os usuarios poidan resguardarse. Antes da moción de censura estaba previsto realizar uns pechamentos nesta marquesiña de autobuses ao longo deste ano 2026. Queremos que eses traballos se leven adiante para salvagardar os usuarios das inclemencias meteorolóxicas. Estámoslo vendo
neste inverno que está sendo especialmente chuvioso e frío. Non pode ser que os veciños e veciñas de Ribeira teñan que agardar polo autobús nunha marquesiña que non ten ningún tipo de parapeto ante o frío ou ante o vento ou, sobre todo, ante a chuvia. A conselleira do Mar anunciou esta mañá en Portosín a apertura do prazo para solicitar axudas para mellorar a seguridade e a eficiencia dos buques pesqueiros. A orde publicada onte mesmo no DOGA contempla varias liñas para mellorar da habitabilidade das embarcacións, conectividade ou a eficiencia enerxética. As distintas liñas de axuda autonómicas para mellorar a seguridade e eficiencia da flota galega suporán un investimento próximo aos 6,5 millóns de euros cofinanciados polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Acuicultura. A orde publicada onte mesmo no DOGA dará cobertura a actuacións para a modernización de buques, instalación de equipos de seguridade, melloras na habitabilidade e conectividade a bordo ou sistemas máis eficientes e menos contaminantes. Hoxe ábrese o prazo para a solicitude de axudas a investimentos na frota que axuden a mellorar a sustentabilidade das pesquerías, que axuden a fomentar a economía circular, a fomentar o valor engadido dos produtos, a mellorar a seguridade a bordo, esas labores que se realizan nestas embarcacións e tamén para mellorar a eficiencia enerxética e reducir as emisións de CO2. Son os investimentos moi importantes para renovar tanto as embarcacións como as que estemos aquí no porto de Portosín, características das artes menores tamén do cerco, e animo aos armadores, aos propietarios dos buques a que a solicitan a partir de hoxe, teñen un mes, e a través desas asegas a Xunta, a Consellería do Mar, pon 6,4 millóns de euros a disposición destes proxectos para que fomenten así a competitividade da frota galega. O patrón maior de Portosín quixo destacar a importancia destas subvencións para impulsar unha flota máis segura, eficiente e competitiva. A cofradía de Portosín, creo que todas as cofradías de Galicia, estamos totalmente satisfeitos polas axudas que nos soporta a Consellería de Pesca, tanto xa para os barcos como para a infraestructura que temos nos portos, que é un avance favorecido para todo o mundo. O que teamos os portos é unha flota adecuada para poder ter os nosos peixes, as nosas prazas de abastos, ca maior calidade e con maior seguridade nas embarcacións e nos portos na hora de descarga. O prazo para presentar as solicitudes é dun mes. Ademais de na sede electrónica, os interesados poden obter máis información nas oficinas SMART, das que dispón a Xunta en distintos puntos do litoral galego. A Confraría de Aguiño participa nun plan autonómico para a extracción de reloj das súas autorizacións. Este recurso, que actualmente non pode comercializarse polos altos niveis de metais pesados, está a invadir o espazo destinado á ameixa, que pode derivar nunha baixada da produtividade. Aínda que hai algúns anos, o reloj constituía unha especie bastante rendible a nivel comercial. Actualmente a súa venda está prohibida debido ao alto índice de metais pesados que presenta este bivalvo. O feito de non extraelo provocou unha invasión do recurso en zonas nas que antes proliferaban outras especies, polo que a Confraría de Aguiño vende sumarse a un plan autonómico desenvolvido por SEAGA para retirar o reloj das súas concesións. Un plan que é promovido por a Consellería, máis ben por a Consellería, pero que nos levamos a anos co tema do reloxo a nivel de Ría de Arousa, pois todos moi implicados co tema de poder extraelo, porque é un recurso que está ocupando a playa, que non se pode quitar, polo que todos sabemos, porque é o nivel de plomo, non, que saleu fai uns anos, é un problema gordo porque estaba collendo moita zona de traballo da meixa, de outros produtos que collemos na playa, non? Trátase dun plan a 2 anos no que cada kilo extraído págase a 0,85 euros. Aínda que non é comparable o valor que adoitaba cadar antigamente no mercado, supón uns ingresos adicionais, o tempo que axuda a manter a produtividade da ameixa, unha das especies con maior valor na lonxa de Aguiño. Intentaremos de que a xente vaya, de feito, estamos tratando de que a xente vaya por varios medios. Un, porque vai alternativamente a outros oficios, pero vaya a este tamén, ou sea, quitar un pouquiño das outras alternancias, e outra que lle estamos dando 3 kilos de babosa a maiores para así poder compensar, porque o reloxo vai a ter 85 o que é o pagalo, porque vai ser para destruir, e entonces non é moito o precio que se dá, pero bueno,
nós vamos un pouco pensando no futuro e sabendo que os cartos non é o máis importante, senón ter o produto, ter a zona pois máis limpa de reloj e poder así pois ter unha maior produción e que non digamos que sea a culpa do reloxe, pero que toda axuda a que nos axudemos, claro, a que a cousa vai a mellor e que haya máis produción na mesa. Todo o reloj extraído acumulase nun contedor instalado na lonxa para a súa posterior destrucción. Novos avances na tramitación da variante de Alba en Pontevedra. O Concello deu luz verde ao estudo ambiental do proxecto. Iso si, o Goberno local trasladou unha serie de consideracións para que se teñan en conta na redacción do futuro proxecto do trazado. O deseño prevé unha única calzada con 2 carrís de circulación de 3,5 metros de ancho, beiravías exteriores de 2 metros e unha senda peonil de 2,5 metros na marxe esquerda. Nas súas achegas, o Goberno local sinala que a senda peonil debe contar cunha iluminación axeitada e pide tamén que se alonguen algúns treitos para facilitar a conexión co Camiño de Santiago. Ademais, o Concello solicita que a nova vía dispoña de servizos municipais de saneamento e abastecemento ao longo de todo o trazado. Agora, a previsión da Xunta de Galicia é someter a información pública o proxecto de trazado no vindeiro ano, no primeiro trimestre. Tamén se someterá unha avaliación ambiental simplificada. O obxectivo é ter o proxecto definitivo aprobado no primeiro trimestre de 2027. A partir dese momento, as obras terán un prazo de execución de 24 meses. Informe favorable do Concello de Pontevedra a este estudo ambiental da variante de Alba. Alegrámonos moitísimo, como podedes imaginar, de que por fin se dea un paso adiante, de que se avance na tramitación e que por fin parece que isto vai a chegar a bo porto, que é o que queremos todas e todas para mellorar a mobilidade na zona de Alba, e que estou segura de que os veciños e as veciñas verán tamén con moi bons ollos despois, xa digo, de máis de 2 décadas intentando sacala adiante. Facemos unha pausa, voltamos de contado. A Deputación de Pontevedra centra no deporte a campaña que levou este ano a Fitur. A túa meta, o teu destino, presentouse en Madrid como un convite para desconectar, conectar e reconectar da rutina, descubrindo as Rías Baixas a través do deporte. O presidente provincial estivo acompañado durante o acto do xefe do Executivo galego. A provincia de Pontevedra é a túa meta, o teu destino. Este é o lema co que a Deputación presentou en Fitur unha campaña centrada por primeira vez no deporte. Unha proposta que presenta os 61 concellos da provincia como auténticos polideportivos ao aire libre. Somos a provincia do deporte e non só porque Pontevedra toda ela é un polideportivo ao aire libre, onde o deporte é esa palanca da desestacionalización, esa alianza que ten o deporte ca sostenibilidade, ca calidade, ca internacionalización. Deporte pensado tanto para afeccionados como profesionais que poden gozar de calquera actividade física. Deporte non pensado para os deportistas de alto nivel, que tamén, senón para esos entusiastas do deporte que queren practicar ou descubrir algunha disciplina deportiva nun oasis que son os 61 concellos das Rías Baixas os 365 días do ano. Deporte que pode practicarse nas infraestructuras de calquera dos concellos da provincia, pero tamén conectando coa contorna, en contacto coa natureza, a montaña ou o mar, porque, conclúe o presidente, témolo todo. Rías Baixas o é todo. Temos playa, montaña, interior, costa, islas, temos auga, dulce, salada, termal, temos gastronomía, temos viño, temos alta cultura que ven da man da Bienal ou mesmo da banda sonora do verán que son os Rías Baixas Fest, témolo todo. É por iso que, claro, con estos elementos combinados con un deporte que onde podemos salir, camiñar, andar en bici, bucear, facer calquera cousa en calquer punto da provincia, pois o convirte en Pontevedra nas Rías Baixas en algo
único. A Deputación de Pontevedra volveu a apostar por unha campaña rompedora afastándose da promoción máis clásica do destino Rías Baixas, unha fórmula que volveu funcionar como o ano pasado cando a campaña se centrara no interior da provincia. Está funcionando, os datos así o avalan eses casi 70 millóns de impactos que tivemos na campaña do ano pasado, o avalan tamén os datos, porque falamos que o ano 25, que foi da internacionalización do destino Rías Baixas, donde houbo épocas do ano donde os visitantes estranxeiros estaban ao mesmo nivel que os visitantes nacionais. E iso pois é froito do traballo que facemos, pois neste caso as administracións e logo o sector. O acto da Deputación de Pontevedra en Fitur asistiu tamén o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Encontro clave entre a Mancomunidade do Salnés e o empresariado chinés no marco de Fitur. O organismo comarcal organizou un acto en Madrid ao que tamén asistiu o embaixador chinés en España. A cita serviu para seguir promocionando o destino máis alá do verán. De aí a importancia do mercado chinés, caracterizado por viaxar fora da tempada alta. O presidente da Mancomunidade aproveitou o acto para convidar o embaixador chinés a visitar o Salnés este ano. A Mancomunidade do Salnés iniciou a súa andaina en Fitur 2026 co foco posto na China. O organismo comarcal organizou un acto nun restaurante do centro de Madrid ao que asistiron o embaixador chinés en España e empresarios turísticos e doutros sectores clave. Para nós é unha oportunidade. A comarca do Salnés somos conscientes de que hai un número moi importante de turistas e de visitantes, sobre todo nos meses de julio e agosto, tamén en junio e no mes de setembro, pero nos apostamos precisamente por desestacionalizar e ao mesmo tempo tamén internacionalizar. O mercado chinés é especialmente atractivo para o Salnés porque acostuma a viaxar fora de tempada alta, favorecendo a desestacionalización. É un turismo que desde logo non vai vir en agosto, non vai vir en xullo, que xa temos turismo suficiente. É un turismo que busca gastronomía, que busca costumes, que busca cultura. É un turismo que busca disfrutar logo de gastronomía, de viño, de marisco, de peixe. A Mancomunidade presentou varios produtos turísticos poñendo o foco no slow business, pensado nun perfil que quere gozar dunhas vacacións sen desatender o seu traballo. O Salnés Slow Business o que pretende é ofrecer unha serie de recursos para que altos executivos ou grandes empresarios podan seguir traballando pero dunha forma diferente. E nós temos todos esos recursos no Salnés. O Salnés dispón de unha gran cantidad de oferta que vai a resultar moi atractiva, que nos aglutinamos neste proxecto Salnés Slow Business. O Slow Business é un dos produtos pois máis atractivos, pero sobre todo poñer en valor todo o que temos nesta comarca. Podemos falar dunha paisaxe, podemos falar dun patrimonio, podemos falar da gastronomía. Atractivos que chaman a atención do visitante chinés, en especial a nosa gastronomía. Más chino, turismo chino, tiene oportunidad de degustar y venir a probar y pronto esa gastronomía llega a los consumidores chinos. O presidente da Mancomunidade aproveitou o acto para convidar a visita ao Salnés o embaixador da China en España, unha visita que se podería producir este verán na compañía do tecido empresarial chinés. Ha entendido la invitación al embajador, ha expresado el embajador con mucho gusto, va a visitar. Pues seguramente nos vamos a acompañar tamén. A este acto tamén asistiu o presidente da Deputación de Pontevedra, que apuntou que a estrategia da Mancomunidade vai na liña da do organismo provincial. O papel que leva xogando a Mancomunidade, que nos últimos tempos se incrementou hacia as posibilidades de atraer chinos aquí, e máis tamén a parte empresarial, que é importante, por vai na nosa liña. Acompañando o presidente tamén estiveron o vicepresidente Rafa Domínguez e o deputado Javier Tourís. No encontro estiveron representados os 9 concellos da comarca coa presenza de alcaldes e concelleiros. En esta xornada, Sanxenxo aproveitou para facer balance dos datos turísticos do 2025. Dende Fitur, o Concello fala dun ano fenomenal, con preto d'1 millón de visitantes. O concelleiro de Turismo destaca que deles o 32% xa chegaron ao municipio en tempada baixa, o que demostra o traballo que se está a facer no municipio a prol da desestacionalización. Temos cerca de 1 millón de visitantes, de viaxeiros, dos cales o 32% dos viaxeiros xa foron en temporada baixa. Tamén teño que dicir que agora acaban de dar datos de
Exceltur, dicindo que somos dos pueblos costeiros de España, pois estamos dos 100 que evaluar, dos 100 primeiros, pois estamos no número 37, somos pois o único de Galicia. Tamén tengo que dicir que en pernotacións pois no verán pois superamos a ciudades como San Sebastián ou como Bilbao. A fórmula é porque Sanxenxo é máis que sol e playa, temos gastronomía, temos paisaxes, temos náutica, ahora, como ben decíamos, temos o centro da gastronomía, temos patrimonio, temos todas as cousas que, bueno, nosas playas que en inverno tamén se poden visitar, que son bonitas, cos temporales, como al tempo, que tamén son bonitas de visitar. E temos máis de 30 kilómetros de sendeiros litorales, de senderos azuis, que son unha maravilla. A Mancomunidade de Barbanza Arousa tamén está presente un ano máis en Fitur para dar a coñecer a súa oferta turística. A Madrid, a entidade, levou unha proposta que pretende reforzar o seu posicionamento eno gastronómico e, de paso, presentar a súa estrategia de experiencias de alto valor engadido. Barbanza Arousa acudiu un ano máis a Fitur para presentar a que será a súa oferta turística para o presente ano, coa que volve a poñer en valor a súa identidade gastronómica e vitivinícola, como eixo estratégico do seu posicionamento turístico. Fixo ademais cunha presentación no stand de Galicia no que tomaron parte o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, e o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira, ademais dos 4 alcaldes que integran a entidade. Baixo o título Barbanza Arousa viaxe a través da historia dos sabores, a Mancomunidade segue a manter a súa aposta polo turismo e no gastronómico e o turismo industrial, vinculados á tradición da salazón e a conserva, sen esquecer tampouco os viños da IExP Terras da Barbanceiria. Precisamente o que queremos promocionar é o noso produto gastronómico, os nosos viños Terra de Barbanceiria. Eso, digamos, que é o principal obxectivo, pero, bueno, todo isto dentro do plan de sustentabilidade que estamos a levar adiante e que finaliza precisamente en este ano 2026. Nos queremos vender a gastronomía como experiencia, a experiencia que sae do mar dende pois que se capturan pois eses mariscadores, os bateeiros, os pescadores e as pescadoras, toda esa xente do mar que a captura e incluso despois tamén temos a parte da conserva, porque o noso produto tanto se pode consumir fresco como en conserva. Esas conserveiras que traballan no noso territorio e todo elo cos viños do territorio que tamén se fan pois polos nosos adegueiros. Co cal, toda a gastronomía do noso territorio supón unha experiencia que se pode ver, que se pode sentir. O stand de Galicia en Fitur acolleu esta mañá a presentación do Clúster de Turismo de Galicia baixo o título Arquitectos do Ocio, profesionais dun turismo responsable. Dende o clúster entenden da importancia de prestixiar este sector e da necesidade da súa profesionalización para acadar un turismo sostible e de calidade. Galicia é unha das comunidades autónomas que conta con máis distintivos de calidade, un feito que evidencia o elevado grau de profesionalización e de calidade do seu turismo. Poñendo o foco nas persoas que traballan nel, hoxe en día máis de 128.000, o Clúster de Turismo de Galicia realizou esta mañá a súa presentación en Fitur. No acto que asistiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou a importancia de seguir prestixiando este sector a través da formación especializada para dar resposta así ao cada vez maior volume de visitantes que se achega a Galicia. Chamámoslle os arquitectos do ocio e vimos a este stand de Galicia pois a poñer en valor esa filosofía, esas características que teñen cada un dos profesionais do sector turístico galego. Temos que seguir traballando na sostenibilidade, temos que seguir traballando na formación do sector para que haxa unha maior competitividade dentro da nosa comunidade. O sector está preparado para novos retos e hai unha profesionalización cada vez moito máis grande, pero hai que seguir poñendo en valor a estos profesionais, a esta xente que recibe os centos de turistas que veñen á nosa comunidade para así poder competir con outros destinos. En definitiva, apostar pola profesionalización do sector para garantir así unha calidade do servizo, mellorar a competitividade empresarial e elevar a satisfacción do visitante. Un elemento que nos diferencia, con profesionais capacitados que fomentan a sostibilidade, aumentan a empregabilidade e aseguran un crecemento económico dun sector a alza en Galicia, no que no último ano superou os 6,6 millóns de turistas.
A oferta náutica de Galicia tamén estivo presente hoxe en Fitur. Portos de Galicia abordou o impacto do turismo náutico nos portos de titularidade autonómica. Un sector a alza e que atopa en Galicia un lugar idóneo polas súas características que permiten a navegación ao longo de todo o ano. O presidente de Portos, José Antonio Álvarez, destacou a colaboración con Turismo de Galicia. Destacou tamén a singularidade de combinar esta oferta coa cultura mariñeira en portos onde tamén se desenvolve a actividade pesqueira e marisqueira. Nosotros queríamos aprovechar Fitur, hacer de la mano de la Agencia de Turismo de Galicia, con la que ya venimos colaborando, un énfasis en una posición estratégica para nosotros. Sabemos que hay un momento realmente positivo, hay una evidente interés por la náutica en toda España, pero en Galicia, con esas potencialidades que apunté, por un lado estamos con una posición estratégica del norte al sur de Europa, somos un abrigo especialmente interesante y que permite además navegar durante todo el año en el entorno de las rías. Nosotros pensamos que además estos destinos singulares que nuestros puertos tienen, quizás frente al concepto de la náutica, que es casi un modelo único, la singularidad de tener la complejidad de una buena combinación con la cultura marinera. Pontevedra conta as horas para volver converterse na capital do audiovisual español. Este sábado o recinto feiral vestirá as súas mellores galas para acoller a entrega dos Premios Feroz. Un evento que, máis aló da cita do sábado, deixou a súa pegada na cidade. Creáronse 50 empregos directos, 350 indirectos e contou coa colaboración de 20 empresas pontevedresas e de toda Galicia. A alfombra vermella volverá a despregarse no recinto feiral de Pontevedra este sábado. A cidade acolle por segundo ano a gala dos Premios Feroz, unha cita que a converterá na capital do audiovisual español. Non ocorren en Pontevedra, non ocorren as cousas por casualidade, non? Hai moitos anos que nos apostamos por unha cidade pensada para as persoas, dinámica, activa, unha cidade, en fin, que está sendo un referente internacional, pero eso nos posiciona a todos os níveis e por eso tamén temos demostrado a capacidade de organización de eventos que neste caso son culturais. O Concello asinou un convenio de colaboración coa Asociación de Informadores Cinematográficos de España para acoller esta cita aos anos 2025 e 2026. Segundo destacan dende a organización, esta edición tamén tivo impacto económico na cidade. El Ayuntamiento de Pontevedra, que nos pidió hacer no solo una gala, sino un encuentro continuo con la ciudadanía, y así ha sido durante estos 2 años. Pero, por ejemplo, concretamente la gala ha creado 50 empleos directos, 350 indirectos y 20 empresas de Pontevedra y del resto de Galicia colaborando con la gala. Máis dun milleiro de persoas asistirán á gala deste sábado, un evento de primeira liña que estará dirixido por 4 presentadores que xa están en Pontevedra. Son Petra Martínez, Elizabeth Casanovas, Samantha Hudson e o actor galego Antonio Durán Morris. Es una sensación como muy de tranquilidad. Es una ciudad, si me dicen, yo diría tranquila, es tranquila, bonita y es preciosa. Se siente un poco como si fuéramos una compañía de teatro o algo así, porque no deja de ser una presentación muy coral y te sientes parte de un reparto, ¿no? Por favor, mantened siempre la ciudad así de hermosa, así de peatonal. Es un gustazo en un momento en el que todo parece estar transformándose en un producto para los turistas. Esto es un oasis tan hermoso, y luego la gastronomía, claro, pues que esto lo dirá todo el mundo. Estamos insertados dentro de este mundo audiovisual, igual que lo está Cataluña, Andalucía, el país. La periferia cada vez pinta más, gracias a Dios, en el panorama audiovisual español. Y eso es un orgullo muy fuerte, y gracias al alcalde por acoger estos premios, porque eres un digno representante de una ciudad que puede representar a Galicia. Tamén apoia a celebración dos Feroz en Pontevedra a Deputación. Hoxe o deputado Jorge Cubela destacou a importancia da colaboración institucional. Non só se teñen que beneficiar deste tipo de espazos, pois Madrid, Barcelona, Valencia ou Sevilla, senón hai
cidades como esta, galega, Pontevedra, que é a capital da nosa provincia, que dignamente e magníficamente ben poden albergar un grande evento destas características. A cidade está volcada e a provincia coa súa organización, coa súa acollida e co seu trato. A cerimonia será retransmitida pola Dúas de Televisión Española e RTV Play. Tamén contará cun programa especial da Alfombra Vermella en YouTube. A enquisa participativa habilitada polo Concello de Ribeira para planificar as actuacións do POS provincial rexistrou preto de 300 peticións veciñais. Entre as principais demandas destacan o arranxo da pista deportiva e o peche do Colexio de Olveira, a mellora da Casa de Cultura de Carreira, a creación dun parque infantil na Praza do Centenario ou a reparación de algunhas vías como a Estrada da Mámoa ou a suba á Fieiteira. A alcaldesa María San Pedro quixo agradecer a alta implicación veciñal e comprometeuse a estudar todas as solicitudes, tanto a incluir no plan da Deputación como a acometer con persoal municipal ou en colaboración con outras administracións. A Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño celebra a partires de mañá a 21ª edición da súa Semana Cultural. Ademais dos actos lúdicos e culturais, desenvolverase unha ofrenda floral ante a sepultura do antigo párroco de Aguiño que dá nome á asociación. Mañá venres arrancará na Casa do Mar de Aguiño a Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño. O coordinador de Barbantia e director do Museo de Artes do Gravado, Xoán Pastor Rodríguez, será o encargado de abrir os actos cunha conferencia sobre escritores locais. Tenemos unha xornada cultural a cargo de Pastor Rodríguez Santamaría, que é filólogo, coordinador de Barbantia, como sabedes, e ademais director do Museo do Gravado de Artes, que vai a falar sobre creadores e creadoras locais no aspecto literario. Sabedes que el escribeu ese libro Dicionario de Escritores Ribeirenses xa fai uns anos e a súa ponencia vai a xirar en torno a todo ese contido, pero actualizado. Vai a falar fundamentalmente de escritores e escritoras locais de todo o Concello de Ribeira, pero tamén centrándose, por suposto, nos da parroquia de Aguiño. A continuación da ponencia de Pastor Rodríguez teremos unha pequena actuación de música tradicional a cargo do grupo de cantareiras a 7 linguas que pertence á asociación, dirixidas por Manolo Baliño, e remataremos esa xornada con un pequeno ágape para todos os asistentes. O sábado terá lugar unha xornada en memoria do que fora párroco de Aguiño, cunha ofrenda floral ante a súa sepultura no cemiterio de Porto do Son e unha misa de aniversario na igrexa do Carme de Aguiño. Os sábados serán actos fundamentalmente de lembranza, de recordo a don Francisco. Primeiro ás 5 da tarde no cemiterio de Porto do Son teremos a ofrenda floral con unha lectura do manifesto reivindicativo como facemos todos os anos, acompañado dun grupo de gaitas do país. Neste caso son os gaiteiros que veñen desde Noia. Despois ás 7 da tarde na iglesia parroquial do Carmen de Aguiño teremos a misa do 22º aniversario do seu pasamento, como comentaba antes, e ás 8 da tarde tamén na Casa do Mar será unha contada de humor a cargo de María da Pontájara baixo o título Donas do Lugar. Xa o domingo, os máis pequenos da casa serán os protagonistas da xornada de clausura co espectáculo de clown con lingua propia que ofrecerá Peter Punk a partir das 5:30 da tarde. Dende a asociación quixeron agradecer a colaboración do Concello de Ribeira e da Deputación da Coruña nestas actividades, así como das numerosas empresas patrocinadoras que contribúen a manter a súa programación cultural durante todo o ano. Así rematamos a edición das novas do día deste xoves. Quedan con toda a información do sector vitivinícola das Rías Baixas no programa Orixe e Calidade. A actualidade volve mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.